Ola, bo día de novo. Aquí vai o vídeo para guitarra acústica, teño española, pero vai ser o mesmo, teño a mesma afinación, da Muiñeira de Pote Sampaio. Tedes aquí, creo que dous acordes novos, vale? Pero saberedes que son moi faciliños, vale? Se nos vai a liar un pouco a cabeza cando vayamos a eles, pero porque son novos, pero non porque sexan difíciles de ir a eles, vale? O primeiro vai ser o do sin terceira con baixo en do sostenido, que é o segundo acorde que tedes no guión armónico da primeira parte. Que vai ser, estamos aquí en Re no 3, e en vez de facer un Re maior, que sería na corda 4, imos a corda 5 no cuarto traste. Así sona raro uno, pero tocando saberedes como queda moi bonito. Vale? Despois imos ir, tedes o seguinte acorde que ven despois é un Do sin terceira, pero con sexta e novena, que é isto. Vale? É a postura que temos aquí para facer o Re no 3, pero dous trastes máis abaixo. No traste 5, no traste 5, estes dous dedos, e no traste 3, vale? No 3 estaría o dedo 1 na corda quinta, e no traste 5 estarían os dedos 3 e 4 nas cordas 3 e 4. Cordas 3 e 4, dedos 3 e 4. Creo que sí. Pois sí. Vale? Estos cuernichos, ¿vale? Aquí Re no 3 e aquí Do no 3, sexta novena, ¿vale? Vale. Entón, imos como primeira parte a facer a armonía, que sería Re no 3, baixo en Do sostenido, Do con sexta e novena, e despois Sol novena con baixo en si, bueno, eso é moi fácil este, o sea, simplemente este dedo aquí, e xa temos un si, o sea, perdón, un Sol con baixo en si, coa novena engadida, vale? Despois si bemol max 7, este xa coñecemos, La no 3, Re, moi facilita, vale? Entón, primeira parte. Vale? Primeira parte. Segunda parte. Temos o Re sétima, o Sol menor sétima, isto xa o vimos todo, vale? Era como o Sol menor, pero metendo meñique no terceiro traste, vale? Na corda 4. Aquí en española duele un pouco, en acústica o tes máis fácil. Despois La no 3, fas esta, si bemol max 7 outra vez, el Mi menor bemol quinta, que era moi parecido ao sétima, pero é máis cómodo, con un dedo atrás, no segundo traste, vale? La no 3 e Re outra vez. Vou facer o seguido, vale? Re 7, Sol menor 7, La no 3, fa sexta, si bemol max 7, disminuido Mi, La no 3, terceira parte. Vale. Esta parece liosa, pero saberedes que é moi fácil, vale? Tenemos La no 3, Re, outra vez La no 3, Re, e aquí no medio temos que saltar al Re no 3, pero aquí. Vale? Vos lo repito. Re, moi importante, vale? Nos colle xusto na metade do 6x8. Pi pa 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 la ta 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 re ta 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 la ta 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 re, vale? Despois deste Re é un acorde o máis difícil que é na guitarra, e aquí de sufrir moito. Re sus 4. Vale? O sea que despois deste Re sería isto, vale?
despois viría un re, bueno, aí tedes menor, pero sería re sin terceira para vos con baixo en do. Isto é un acorde novo tamén, vale? Viríamos de estar así. Vale? Se mal non recordo. Sí. Vale, entón, esta terceira parte. Hasta aquí. Tira, ta, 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 para, ta, ta, tira, y ahora va el si bemol más 7. La no 3. Toda seguida, ¿vale? Re, sus, re, si bemol. Re, sus, bajo, si bemol, la y re. A última parte, que é a máis fácil de todo, solamente vai haber dous acordes, que é el do sostenido bemol quinta. Este xa hemos visto, tedes que repasalo, tedes por aí a postura, vale? Que era así, moi parecido ao de la. Vale? Dedo aquí, perdón, na quinta corda, cuarto traste, cuarta corda, segundo traste, e segunda corda, quinto traste tamén. Pois queda isto. Non lle des a prima, vale? Entón, oh, esto suena fatal. Sí, que estaba na prima. Aquí. Quinta corda, cuarto traste. Nos queda isto, vale? Temos que dar no centro da guitarra. Non ir aquí, vale? Outra vez. Isto é moi fácil, Vale? Ahora vai seguido. 8 minutos. Vai o vídeo de todo tocado seguidiño, vale? Tamén é mellor que gaste así tempo en explicarvos todo despaciño, senón vos liades. Dúbidas despois polo grupo, vale? Todo o que queirades. Vai todo seguido. 1, 2, 3. Outra vez. Sorte! Veña, pertiña.